O triunfo do Dumbría ante o Cidade de Ribeira manda aos ribeirenses á primeira Futucal. Os erros en defensa condenaron aos branquiazuis, que consumaron o seu descenso á falta dunha xornada para acabar a Liga. O Cidade de Ribeira tiña dúas finais para loitar pola permanencia na preferente, pero perderon nas primeiras de cambio, confirmando o seu descenso cando queda unha xornada por xogarse. Os ribeirenses recibiron ao visitado Dumbría, rival que tamén precisa gañar para manterse fora do descenso, e os da Costa da Morte non perdoaron. Os de Manuel Ángel Pena mandaban logo de ter o control do coiro, pero non puderon converter ese dominio en gol. Foron os visitantes os que golpearon logo dun erro na cobertura do Ribeira, e un balón en longo do meta dumbriense converteuse no 0-1 no minuto 21. E 6 minutos despois, Diego Estévez repetía como goleador dende o punto de penalti, pena máxima moi protestada polos blanquiazuis e pola grada. O Cidade tivo ocasións, pero non puntería para convertelas en gol. Houbo que agardar a segunda metade para celebrar o único tanto local, obra de Felipe Blanco no 49 para facer o 1-2. A afección e os xogadores querían a remontada, pero ao fío do final, no 80, Estévez non perdoou e firmou o seu particular hat-trick para poñer o definitivo 1-3, logo de que o Ribeira errara un penalti. O equipo despídese da preferente, pero xa traballa no seu regreso á categoría. Yo pienso que nosotros tenemos una buena cantera de juveniles, algunos pasan ahora para senior, son chavales que son competitivos, ya llevan desde chavales jugando siempre en gallega, ligas gallegas, y están acostumbrados, y la preferente es la Liga Gallega de Galicia. Y con un poco de ritmo y cogiendo costumbres y tal, a ver, no puedes meter todos chavales, tendrás que meter gente veterana también de esa categoría, como los que tenemos ahora. No referente ao corpo técnico, afirmou que o primeiro paso é agardar a que finalice esta temporada. Cuando se acabe a temporada nos sentaremos a hablar y a ver cómo que se decide hacer para la próxima temporada, tanto el cuerpo técnico como la directiva. No es tampoco 100% la culpa de ellos de que estemos perdiendo los partidos. Es en total, es general, es de todos, no es solo del cuerpo técnico. E apunta que a confección do equipo estaba pensada para a preferente, aínda que non se conseguiron todas as fichaxes desexadas. Nos haría falta a lo mejor un par de fichajes más. Pasa que no fuimos capaces de conseguirlo. Uno por el presupuesto, que los jugadores, que es que no, pues se fueron para otros equipos por el dinero, está claro. Nosotros no tenemos tanto dinero como ellos, pero aparte de eso ya nos costó ya que gente que no quiere, como estamos tan lejos, Ribeira está en un punto y la gente para que venga aquí le cuesta venir. Quisimos fichar a alguno, pero ya no se negaron a venir porque ya no quieren dejar sus clubs, una es esa ya, aunque estén jugando en primera, en segunda y en tercera, es gente que está en sus casas y está cómodo y no quiere salir. Y otra que después no miramos más allá para buscar a gente de Santiago o de Coruña, que se ya tienes que pagarle un buen dinero para que vengan aquí a Ribera, porque una ya es el desplazamiento y otra ya es el fichaje. En eso ya estuvimos mirando lo que es la zona de Barbanza para hacer un equipo de Barbanza, no irnos a Santiago ni a Coruña. O Cidade de Ribeira vén de consumar o seu descenso á primeira Futgal e a súa folla de ruta será crear un equipo competitivo para intentar ascender de novo. O Dumbría sumou 3 puntos de ouro que o deixan 14º con 40 e ten dous de marxe co descenso marcado polo Burela. O Puebla visitou o campo do Sofán, sexto, e regresou cun importante triunfo que lle deixa as portas abertas para rematar a campaña no lugar do seu rival, xa que agora mesmo é sétimo e ten só 2 puntos menos que os de Carballo. O duelo foi igualado e os pobrenses decantaron a balanza ao seu favor xusto antes do descanso. Alberto Romero converteu no primeiro da tarde un penalti no 45 e nesa inercia positiva arrancou o segundo tempo. Óscar Fidalgo anotou o 0-2 no minuto 54 e Jorge Torrado pechou o encontro no 74 co definitivo 0-3. Os pobrenses seguen sétimos, pero se gañan na última xornada e pincha o Sofán, rematarían a Liga sextos.